Perdoa, Perdoa. É que perdín o bus. Pero non foi culpa miña, foi culpa de Mercurio, que está retrógrado estes días. Foi empanada, que rica. E díxome que non. Ti te crees? Un momento. Ti que signo eras? Como? Leo. Pois, xa vas a brillar. Pero pouco, que hai algo de nubes. Pero... Ai, non. Piscis. A que sí, Piscis. Non. Pois, tes que ter cuidado cos percebes, que andan un pouco malévolos esta temporada. A ver, que son Tauro. Tauro, sí, con ascendente en Boiro, Loli, pero agora que faz? Se eu chun máis 2, isto significa traición. Pero mira, un cambio de cor. Necesitas cambiar de aires. Que aires? Loli, estás ben? Non me digas que estás pensando en volver co cucaracho. Que é isto? Mira, eu creo que así non se xoga, Bueno, Loli, ti non tiñes que marchar. Chao, Loli. E recorda, se algo vai mal, non é culpa túa, é Mercurio, que está retrógrado. Veña, sí, Loli, ata logo. Pasa boa noite. Ai, como está?